A Garda Civil investigou a un veciño de Boiro como presunto autor dun delito contra a saúde pública. Incautaronlle dez bolsiñas plásticas supostamente con hachís. A Garda Civil do Posto Principal de Boiro investigou a un veciño da localidade como presunto autor dun delito contra a saúde pública. Os feitos sucederon cando unha patrulla desta unidade se atopaba realizando un servizo de prevención da seguridade de cidadá, aproximándose a esta persoa. Ao percatarse da presenza da Garda Civil, o investigado amosou unha actitude esquiva e nervosa, polo que os efectivos actuantes procederon a entrevistarse con él. Nada a incongruencia das respostas, a Garda Civil realizou a súa identificación e inspeccionaron as súas pertenzas, atopando no interior dunha bandoleira que portaba dez bolsiñas prácticas, as cales contiñan unha sustancia resinosa de cor marrón, supostamente hachís arrosando un valor total de 19,92 gramos tra o seu pesase e 100 euros en moeda fraccionada. A Garda Civil procedeu á investigación desta persoa por un presunto delito contra a saúde pública e a aprensión das sustancias e efectos atopados.